chegar a un acordo. A ver se nos poñen hora e día e nos sentámonos a negociar sin problema. Están sendo bastante prepotentes e non queren dar o seu brazo a torcer. Prefiren perder algo a darnos a nós o pouquiño que lle pedimos. É unha empresa que ten muchísimos beneficios e o que estamos cobrando hoxe é unha miseria. A xente cobra 1000 euros escasos, líquidos, e absórbelle quinquenios a algunhas traballadoras para chegar ao SMG, o mínimo que marca o goberno. Cobra máis un traballador recién entrado na empresa con a persona que leva 20 anos na empresa ou 25, sendo un auxiliar ou un especialista. Puxemos en loita porque firmaron un convenio que nos perxudica bastante e falouse ca empresa no mes de marzo si quería facer un pacto de mellora con nós. Dixo que sí, foi nos retrasando. As demandas principales é unha subida salarial e que nos quiten do salario mínimo garantizado os conceptos salariais, como a antigüedade. É un 4,7 o que lle estamos pedindo á empresa, que tampouco é nada exagerado. Un traballador que leve 25 anos na empresa. Tivemos 4 xornadas de folga, unha foi con parós de 2 horas durante 4 días, outra foi o día 5 de Reyes e despois tivemos o 14 e o 15 de xaneiro. Naves de fabricación, igual o 90% da xente foi ás folgas. E ao final, pois, mandamos ya a proposta o outro día e dixo que eles que rompían as negociacións, pero bueno, nos vamos a seguirnos concentrando independientemente de que a empresa por non queira seguir negociando. A ver se así por lo menos reflexiona. Non podemos parar hasta que consigamos algo. Igual non todo o que pedimos, pero polo menos algo sí.